No precioso casco histórico de Ribadavia. O motivo da visita é dar a coñecer a liña de axudas destinadas á adquisición de vivendas en cascos históricos e vivenda protexida. É fundamental seguir mantendo a vida nos nosos cascos históricos, o cual é un apoio económico para aqueles que queiran adquirir nestes núcleos, nestas zonas privilexiadas e preciosas da nosa orografía. É unha liña de axuda de hasta 15.000 euros. É liña de axuda de hasta 20.000 euros en vivenda protexida. Está aberto o plazo hasta o 15 de outubro. É unha orden dotada con 2 millóns de euros e ao mesmo tempo é compatible co aval que a Xunta de Galicia, tamén con fondos propios como esta liña de axuda, está destinando á adquisición de vivenda, que comprende hasta o 20% da compra, que está aberta hasta o 30 de outubro. Un conxunto de axudas dentro da política activa da Xunta de Galicia para crear vivenda nova, para rehabilitar vivenda e dar solución á necesidade que temos tanto na cidade como nos núcleos nas vilas e nos nosos povos de dar vivenda asequible para os nosos veciños e veciñas. Nós somos daqui dun pueblo eu de San Cristóbal, el de Francelos. Levábamos 3 anos querendo buscando unha casa, e non era o que buscábamos, todo que dicilo, nós buscábamos unha casiña con o típica huerta e un terreno, porque temos unha nena un pouco movida e tal, para que eso, temos eu teño un neno xa mozo e tal. E, bueno, acaso que algunhas falíasenos de presupuesto, outras gustaba a ele, outras gustaba a min, e ao final entramos a esta casa e a casa chamounos. Non sei que terá esta casa, pero foi no momento de entrar, o sitio, todo nos queda mau, non vamos en coche a ningún lado, bueno, únicamente ao cole, porque a nosa nena vai a un crack. Bueno, hasta o ano que ven, despois xa é todo Ribadavia. E despois xa sería todo en Ribadavia, entonces o de non levar coche, e é un barrio moi familiar, aquí chamas pola porta lisa e sala lisa. Bueno, ainda nos preguntaban se necesitábamos algo, viñeron os veciños en calquer cousa, entonces a min gustame moito manter o tema do familiar veciñal, entonces chamoume, e a casa gustoume, claro, entonces sí que